Boas tardes a todos e a todas. Este ano adicámoslle o Día das Letras Galegas a Luisa Villalta, a sexta muller homenaxeada da historia do 17 de maio e que nos deixou moi pronto, só con 46 anos e cunha vida chea de proxectos e esperanzas. Escritora e violinista, destacou pola forza da súa voz e o seu compromiso social. Profesora de Lingua e Literatura Galegas no ensino secundario na Coruña, o seu lugar de orixe, realiza unha defensa tamén da lingua e da nosa cultura. Titulada superior en violín, formou parte da Xove Orquestra de Galicia e da Orquestra de Santiago de Compostela. Autora de poesía, narrativa, ensaio, textos xornalísticos, poemarios como En Concreto ou Música Reservada, achegáronse ao noso alumnado para realizar actividade deste ano baixo o nome O Pórtico de Luisa Villalta. Así, os centros educativos da Contorna, que formamos parte da Animación Lingüística, celebramos este día con varias actividades. Por unha banda, en colaboración co Concello, faremos unha exposición no Paseo do Malecón resaltando a obra e vida de Luisa Villalta, junto cun pórtico como se un conxunto orquestral se tratase. Nun principio, esta actividade íase realizar mañá, mais por mor da chuvia, estamos pensando se comezala se montar todo a semana que ven, o lunes. Por outra banda, colaborando co Centro Comercial Aberto, fornecemos ao noso alumnado versos da escritora para que achegaran unha foto inspirándose no verso que lle corresponde a cada alumno e alumna. Estas fotografías expoñeránse nos escaparates dos establecementos do Centro Comercial Aberto. Faremos tamén unha xincana aberta a toda a cidadanía. As tendas terán uns folletos nos que aparecerán versos de cada un das fotografías e deberán asociar cada unha delas ao negocio que se expón. Percorrendo estes establecementos, localizando o verso e dándolles ao responsable da tenda o escollido. Recibirán así un selo no correspondente dunha ficha e unha vez que se teñen todos os ocos cubertos depositaránse nunha caixa e farase un sorteo do que sairá un gañador ou gañador. O Centro Comercial Aberto premiará tamén a un autor ou autora das fotografías de cada centro escolar. Moitas grazas.